Que tal, que tal? Bo día, escoitades ben, verdade? Sí? Bo día a todos e a todas, benvidos e benvidas a esta 10ª edición da Maker Faire, a xornada da industria. Antes de dar paso ás persoas que van facer a mesa, non mesa inaugural, teño que agradecer, por suposto, a todos os patrocinadores que sen eles non sería posible este evento. Vounos dicir todos, desculpades se digo algún nome que este un pouco diferente: Interreg, Iberovío, Xunta de Galicia, o Concello de Santiago, o Biopolo Xionlla, por suposto, Servizo Móvil, Cluster TIC Galicia, a revista Make, Vermislab, o CERN, a Universidade Miguel Hernández, Telefónica, IDIS, Bioga, a Fundación Ronsel, Cafés Dromedario, importantísimos esta mañá, Tastelab, Beta e os medios de comunicación acreditados, os media partners, 15.000, Lindeiros, 36 e What's New. De acordo? Imos comezar esta xornada superinteresante. Despois da mesa inaugural haberá ponencias que agardamos tamén que fagades preguntas. Se nos quedamos sen tempo, logo haberá tempo durante a pausa para a comida para que faledes cos ponentes. Pero imos dar xa sin máis paso á mesa inaugural, que teño por aquí ali no fondo sur, Marcos Saavedra, cofundador da Maker Faire Galicia. Temos aquí a José Fernández Alborés, presidente do Consello de Administración de Xionlla Biotech, a Covadonga Toca, a directora xeral do IGAPE, e a María Rozas, concelleira de Dereitos e Servicios Sociais, Promoción Económica e Xuventude do Concello de Santiago. Doulle paso primeiro a Marcos, que... Hola, bos días a todos e a todas. Bueno, antes de nada, gracias a todos por vir, a todos os patrocinadores, como comentaba Víctor, porque, bueno, sin vos non sería posible facer isto. A Maker é un evento modesto, todo o mundo ven gratis, entón temos que conseguir os fondos de alguma maneira, e se non fora por os patrocinadores, pois sería imposible, non? Poder traer a estes ponentes que traemos, costear todo para montar isto, pois non sería factible. Entón, mil gracias. Gracias a vos por vir, e gracias tamén a todos os expositores, a todos os ponentes, que me consta que máis dun ponente dos que está aquí cruzouse medio mundo para estar hoxe. Depois estará por aquí Adrián Mosquera, creo que ainda non chegou, que é un rapaz de Ordes que onte acaba de chegar de California e viña escopetado para estar na Maker Faire, Mónica, que se cruzou Europa para vir, Eduardo, Yaiza, bueno, todos os ponentes, os expositores que tamén se cruzaron toda España, e tamén agradecer a todo o equipo, que se non fora por eles tampouco poderíamos montar todo isto, tanto o equipo interno da empresa como aos externos, que ao final xa son internos porque veñen a cena de Nadal, entón se veñen a cena de Nadal son internos, iso é o que marca a diferencia. Non me vou a liar moito, de feito, este ano plantexamos a mesa sin mesa e de pé, porque tamén queríamos que ir por un formato máis áxil posible, respondendo tamén ao contexto no que estamos, que é un sitio para facer cousas e para ter moitos inputs moi rápido, que é un pouco o que queremos este ano, que vos vallades todos e todas ca cabeza como un bombo daqui, e que necesitedes unha semana para digerir todo o que nos van a contar, porque ven xente moi potente. Este é o último evento do 10º aniversario da Maker Faire Galicia. Con este evento pechamos unha etapa de 10 anos onde pasaron moitísimas cousas. Aquí vexo moitas caras coñecidas, algúns que estiveron de voluntarios na primeira edición, por exemplo, en Área Central. Isto empezou como un evento, nos dicían que éramos uns frikis que facíamos un evento en Área Central, nos tildaban de tolos e de tolas, aquel grupiño inicial que fixemos con Enrique, Matilde, Chus, Prol. Ese evento friki, fai 10 anos, ora convertiuse nun evento internacional, onde ven xente, algún dos ponentes que pasaron ou que están hoxe aquí, poderían ser potencialmente premios Nobel. Pois iso é unha pasada, que chegara a pasar. Estamos moi contentos dese proceso. En estes 10 anos sí que sempre nos gustou un pouco o rollito punk este de abrir camiño, é algo que nos mola, somos así un pouco puncarras nese sentido. Aquí temos algún colega músico que seguro que está de acordo con ese símil, e sempre intentamos, non sei se por diante, pero abrir camiño, abrir oportunidades, tanto en como montamos a Maker Faire, que é moi diferente a outras Maker Faires, os ponentes que traemos, que son moi diferentes aos que suelen ir ás Maker Faire, os expositores, e tamén as dinámicas. Estes anos fixemos Open Space, think tanks, hackathons, evocons,
cousas raras e diferentes, non? Que ao final é outra maneira de chamarlle as cousas para que a xente veña e realmente disfrute facendo, non? Que é do que vai a Maker Faire. Nesto de ser un pouco puncarras, unha das cousas que fixemos estes anos foi ir a sitios que ao mellor non eran considerados como sitios para facer eventos ou non eran coñecidos ou a xente realmente non lle daba o valor que tiña, non? O primeiro ano fomos a Área Central, naquela época a Área Central estaba en un centro comercial aberto que hai aquí en Santiago, estaba nunha época complicada, capa caída. Fomos ali e dixen, queremos montar aquí unha Maker Faire. Nos deron todas as facilidades, creo que non entenderon moi ben o que era, de feito estou falino con eles este ano, pero dixeron, mira, non hai nada que perder, vos tirade pa diante, aquí tes material no almacén, se queredes utilizalo, bueno, pois fixemos a primeira Maker, foi espectacular, xa se viu todo o potencial que tiña a Área Central, un centro comercial aberto, con luz natural, en Santiago, un sitio onde chove bastante, non é o Grove, teño aquí uns colegas do Grove, que ali é outro rollo, funcionou moi ben. Despois fomos á Cidade da Cultura, nun momento onde na Cidade da Cultura, os que traballabades por ali, sabedes que fai 9 ou 8 anos non había un movimento que hai agora a nivel de eventos. Fomos ca Maker Faire, foi dos primeiros eventos que se levou ali grandes, traccionamos moita xente, en 7 anos máis de 70.000 persoas, a población de Santiago non chega a 100.000, quer dizer, o impacto foi bastante bo. Este ano seguimos un pouco nesa línea, non? Tivemos a sorte fai un mes de estar na Casa das Máquinas en Galeras, un sitio increíble que temos aí no centro da cidade e que tamén fomos dos primeiros eventos que fomos ali, é unha pasada o sitio. E hoxe temos a oportunidade de estar aquí, non? No Sionlle Biotec, tamén un dos primeiros eventos que se vai a montar aquí. E gustanos iso porque ao final é unha maneira de acercar a comunidade maker estes espacios que temos na cidade onde se poden facer cousas e que moitas veces a xente non coñece, non? É unha pena. En ese sentido de facer cousas, ao final a Maker Faire vai deso, non? Vai de xente normal, o que queremos é que veña xente normal, xente honesta, que fai cousas extraordinarias e que ten unha facilidade increíble para contalas. Aquí non queremos egos, non queremos tontería, o que queremos é xente que fai cousas de verdad e que comparte coñecemento en aberto para que pasen cousas. Como lle lín esta semana a Mónica Bello, nunha entrevista, que comentaches, non? Preguntaronche pola Maker Faire, e dixo, que che parece a Maker Faire e tal? E comentaba moi acertadamente, pois me parece interesante sempre que pasen cousas, non? Pois totalmente de acordo. Aquí non vimos pola foto, senón para que pasen cousas, é do que se trata, non? Ao final montamos todo isto para que pasen cousas, para que compartades coñecemento, así que nada máis, non me quero estender máis, simplemente dicirvos a todos e a todas que aproveitéis a oportunidade, porque o que vai pasar hoxe aquí é moi complicado de que ocurra, e aproveitar a oportunidade, aprendede moito, compartir coñecemento, para que depois pasen cousas, como decía Mónica. Perfecto, moitas gracias. Mario. José. Agora ten a palabra José Fernández Alborés, presidente do Consello de Administración de Sionlle Biotec. Bos días a todos e a todas. A mí meteronme en isto que estaba fora de xogo totalmente. De feito, onte o primeiro que fixen entrar en internet e ver que eran makers, porque o meu dominio de inglés é francamente baixo, por culpa que foi unha xeración que estudiábamos francés en xeral. E cando vin o que había, o primeiro que asociei, depois de moitas voltas, para buscarlle un nome aquí, dicía, esta xente son MacGyvers. Cando teñen un problema, collen unha pinza, collen unha goma, collen algo e arreglan unha máquina. Entón, digamos que me fixo francamente moita gracia. Podo vos decir que eu estou como presidente deste proxecto, pero son o presidente da área empresarial do Tambre e son o presidente de varias sociedades nas que empezamos como vos. Inventamos cousas que despois se levaron adiante e se crearon sociedades que ahora están totalmente consolidadas e generan máis de 100 e pico de empleos. Como empezar? Pois, se vos digo como empecéi, sorprenderavos. Eu estudiei bioloxía e acabei no mundo do aluminio. É unha cousa que, cando eu empecé na bioloxía, non se facía nada. A economía circular, todo isto que agora oídes e que está tan o día, nos meus tempos non había nada. O 90% acabamos dando clases en un instituto ou unha universidade, investigación a axuda cero,
entonces ese motivou que fora produtos derroteiros e acabei facendo ventanas, por exemplo, non? Ou fabricando vidrios de altas prestaciones que te piden tener unha vida mellor, vivir, ter mellor calidad de vida, ter un ahorro de coste enerxético, estamos innovando diariamente, creando valor, como estades facendo vos, e un montón de cousas máis. Metémonos en outras moitas máis aventuras, fracasamos en 3 ou 4, estrepitosamente, ademais, porque todo o mundo se acorda dos éxitos, pero temos que acordarnos tamén dos fracasos, non? En eses fracasos aprendemos moito para tratar de non fracasar de novo. Entón, xa digo, alégrome moitísimo de estar aquí con vos, estuve consultando aí, comentaronme varias cousas, había unha posibilidad cara ao mundo das nosas empresas de unha persona que fai aí un reciclaxe con celulosa para facer un produto ignífugo, cosa que nos estamos demandando de unha maneira importante e que actualmente, por exemplo, está en manos dunha multinacional francesa que é Saint-Gobain. Xa lle dixen ao rapaz que temos que falar porque inmediatamente hai que tratar de quitar do medio Saint-Gobain. É unha das nosas teimas, non? E como eso, pois, bueno, supoño que habrá moitos máis, depois terei a oportunidade de velo e animarvos a todos que sigades con estes temas, que teñades ideas, que indas que seamos, habrá xente nova, xente maior, xente do medio, pero que todos teñamos unha idea, ter esa idea, levala adiante e buscar apoios económicos. Podo decirvos que eu estou metido en líos de buscar apoios tamén, de patrocinar, entre comillas, empresas spin-up, falando en inglés, todas estas cousas que hai, pois encantados de que agora en unha etapa senior xa, digamos, en unha última etapa de miña vida laboral, pois tratar de animar os emprendedores e sacalos para diante. Un pouco máis. Moi ben. Pois agora ten a palabra a directora xeral do IGAPE, Covadonga Toca. Moitas grazas, un placer estar aquí. Marcos, todo o equipo que fan posible esta feria, parabéns, porque 10 anos non é fácil, non é fácil 10 anos traballando polos makers. Teño a honra de estar no IGAPE, aquí acompáñame o equipo de innovación, a IGAPE incorpora a I pequena, por tanto, innovación, a Xunta de Administración tamén estamos en pleno movimiento e en transformación, tamén somos maker, de alguna maneira, formamos parte da familia maker, porque 10 anos tamén apoiando sempre este proxecto, porque se veía viable, interesante e necesario en Galicia, e por iso o IGAPE e a Xunta sempre con vos, porque tanto conceptualmente nos consideramos maker. Solamente destacar que se trata dunha feria, como comentaba Marcos, internacional, que es moi importante ese concepto, la apertura desde Galicia con esa visión tan amplia 360 que tiene Galicia. Galicia es muy innovadora y esto es una prueba de ello. Por tanto, lo que nos interesa siempre son ideas, proxectos e persoas. E a partir de aí entra toda a maquinaria. E penso que dende a Xunta, con esa nova oficina económica, porta de entrada para que calquera empresa que quera poñer en marcha un proxecto empresarial pode atopar oportunidades. Nos sumamos, por tanto, a esta familia, aprenderemos, estamos aquí tamén para aprender. Se temos ideas, seguramente os instrumentos da Xunta serán máis interesantes e ese é o noso objetivo. Por tanto, remato dicendo parabéns, a nosa filosofía será seguir falando de makers permanentemente, de maneira decidida dentro da área de innovación. Sabéis que las startups, que es el emprendimiento innovador, é un ese de traballo, e traballamos de maneira directa con startup e todas as aceleradoras que se llaman las Business Factory, forma parte todo de un ecosistema. Noso objetivo es crear empresas, porque as empresas consolidadas, como a túa, as empresas necesitan startup, necesitan emprendimientos que den resposta a todas esas necesidades. Eso ten que estar sempre a Xunta apoiando. Por tanto, parabéns a todos e moitas grazas. E pechamos esta mesa inaugural coa concelleira de Dereitos e Servizos Sociais, Promoción Económica e Xuventude do Concello de Santiago, María Rozas.
Pois moi bo día a todas e a todos, benvidos e benvidas as que non sodes de Santiago. É un placer para min estar hoxe aquí representando o Concello pois neste acto. Decía antes Marcos na súa intervención esa confesión que nos fixo a xerencia do Centro Comercial da Illa Central, pois agora, despois de 10 anos, de que ao principio non sabía onde se metía, que non sabía o que era eso da Maker, non? Eu creo que unha valente que se atreve a confesalo, porque nesa situación había moitísima máis xente. O Concello de Santiago tamén está pois, involucrado na Maker dende a primeira edición, eses comentarios os temos escoitado, pero a Comunidade de Maker de Santiago pois, tivo a capacidade de persuasión para involucrar a diferentes sectores da cidade e conseguir que 10 anos despois esta cita sexa unha cita consolidada e un evento internacional. Así que vou comezar esta intervención dando os parabéns pola trayectoria e os parabéns tamén por esta edición, porque unha vez máis, 10 anos despois, demostrástedes que tendes a capacidade de continuar innovando e de continuar sorprendéndonos. Este ano foi un ano diferente, foi un ano con 3 citas da Maker Fair Galicia, que para a área de promoción económica pois foron 3 citas fundamentais porque están en consonancia cas nosas liñas estratégicas. E miro para a técnico de promoción económica que estivo implicada. Tivemos a cita en área central de innovación social. Decía o antes o presentador, eu son concelleira de promoción económica, pero tamén de servizos sociais, e eso non é casual. Eso é por convencemento, non hai promoción económica que non pase por innovación social e que non pase por mellorar a atención social das nosas cidades. Tivemos a cita na Casa das Máquinas dos Oficios, un lugar simbólico de Santiago, e temos hoxe aquí no Biopolo da Sionlla a xornada de industria noutro lugar emblemático. E aí tamén quero dicilo, o Biopolo da Sionlla casi se comezou a falar ao mesmo tempo que a Maker Fair Galicia, tendes máis ou menos os mesmos anos de historia, no ano 15, fai case 10 anos, e incluso diría eu que compartides tamén filosofía. O Biopolo da Sionlla creouse, xerouse grazas á cooperación de diferentes administracións públicas que estivemos aí coordinándonos e grazas tamén a outras entidades e o traballo moi especial que fixo a Asociación de Empresarios do Tambre, que foron os que empurraron para que hoxe isto sexa unha realidade. Así que cooperación, innovación, crear eses principios da comunidade Maker están tamén pois no Biopolo da Sionlla. Con un obxectivo que eu creo que tamén tende esa comunidade Maker, que é apostar pola diversificación económica da nosa cidade. Sabedes que ese é un dos retos que temos en Santiago. Temos un produto interior bruto relacionado ca industria dun 7%. Estamos moi por debaixo de outras cidades galegas, pero vamos mellorando, e mellor que fai unha década, cando empezou a falarse do biopolo. E, sobre todo, eu creo que agora o que sí que está máis que claro é a necesidade de apostar por esa diversificación económica, e tamén está máis que claro que temos o potencial e os vimbios para facelo. E nese sentido, a comunidade de Maker sodes imprescindibles. Sodes imprescindibles para continuar avanzando na diversificación económica de Santiago e na súa innovación. Así que, parabéns por estes 10 anos, a por outros 10 anos máis, e longa vida a Maker Fair Galicia. Moitas gracias.